Pois, bueno, a verdade, penso que a Deputación da Coruña é un circuito como moi amplo dentro de diferentes xéneros. Probablemente consideremos que é o circuito máis amplo que ten as deputacións a nivel galego. E a ese nivel, pois, efectivamente positivo sempre para o sector, non? Pois podendo acoller o que comentaba, diferentes xéneros e tanto diferentes formatos para que poda chegar a un público maior. O ser unha rede onde se abarca bastante programación, onde hai moitos concellos implicados, pois claro, se implica pois máis mobilidade sempre para as compañías, no caso de máis facturación, máis bolos. A verdade, pois, estamos moi contentas, é moi diverso, non? Tanto actuar máis ben ou mellor en lugares máis de costa, que en interior tamén afecta aos públicos e tamén pois, ver diferentes reaccións para o público. Se ao fin e ao cabo os artistas son tamén cousas que nos levamos, non? De cara cando estamos presentando este traballo diante da xente. Pois, bueno, eu convido a que veñades a ver Aptudán. Aptudán é un espectáculo de danza que hibrida con circo. É un espectáculo para todos os públicos, tanto para cativos como para xente con máis idade, onde, bueno, en relación á danza, ao movimento, ao humor, invitamos a entrar como un universo particular. Somos dúas persoas, Marta Alonso Tejada, e eu son Paula Quintas, e formamos pois, esta compañía que se chama Determinada Compañía. É un espectáculo que leva xa xirando de 2015 e consideramos que é un espectáculo atemporal, por eso sigue de algún xeito como funcionando.